O cine é unha asombrosa fábrica de emocións e parte dos nosos recordos. Calquera conserva na súa memoria unha escena, un actor ou unha actriz que lle fixo xogar. Desenvolve as nosas emocións e, como non podería ser de outra maneira, os que máis sabemos dos sentimentos que a escola somos nós, o alumnado. Así que os compañeros de sexto queren compartir unhas palabras. Un aplauso para eles. Aqueles. Ao longo destes anos no CEIP de Andrade aprendemos cousas extraordinarias. Medramos emocionalmente, físicamente e personalmente. O paso máis maravilloso da infancia. Cada un de nós cumpriu o seu objetivo e hoxe estamos aquí na nosa última gran celebración. Os nosos mestres vos dou o noso eterno agradecemento por cuidar a cada un de nós, por limparnos cando non fixemos as cousas ben, por limpar as nosas barbas e aconsellarnos, por os reconhecimentos, por motivarnos a avanzar, por ensinarnos o hábito de estudar e por ensinarnos non só a pensar, senón a ser. Debemos estar moi orgullosos do que si conseguimos. Hoxe alcanzamos o objetivo, pero non ao final da nosa etapa educativa. Isto vai para os magníficos profesores que tivemos ao longo de todos estes anos na escola que nunca o esqueceremos. Patricia, en 3 anos nos dou, recibiunos con moita ledicia e no noso corazón quedou. Lidia, moita alegría, cosas ensinadas, cosas atrapadas. Isabel Villar, ensinounos a sumar, a cantar e a restar. Isabel Villar, ensinounos a cantar, a sumar e a restar, pero tanto berrar non nos deu moito tempo para chegar. Coita, profesor de gran corazón, moitas lapeiradas nos dedos, de paciencia a montón. Cristina Bermejo, non ya están os pasos nos mostraches e nós aprendémonos con moito coraxe. Aurelio, os labios de ahora non se chegan a dar, pero non os parece mal, ainda que como Alejandro tes que falar. Alejandra, o primeiro día sorprendite, coa tua locura non hai quen se aburra. Alianza de Tarzán e resumes con a cama. Isabel Galán, con paciencia e afán, quero che dicir que a música é o final. Encarna, a nosa profe de plástica e inglés, quero che dicir I carry you in my heart. Lucía, eres nosa guía en yoga, yoga, e tamén mola mola. Os seguintes poemas para os meus compañeiros. Artur, papiroflexa podesme de ensinar, e se non me sai, non me has de berrar. Raúl, Raúl, as tecnoloxías has de conectar e tamén actualizar. Ángel, aínda que un pouco pesimista, no último ano fixécheste un gran deportista. Nerea, ás veces tolea, pero cando se pon non titubea. Pero, un pouquiño despistada, aínda que trata de ser organizada. Isabel, aínda que moi perfeccionista e un pouco pesimista, cos teus cores alegras cada cara da pista. Saber, despistes a montón, pero tan boa amiga como un pastelón. Marta, traballa ata estar farta.